Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nos a Alba Vasallo, que é a traballadora social de AFASAL. Sí. Bos días, Alba, Bos gracias por vir días. hasta aquí. Gracias a vos. Bueno, AFASAL é unha asociación que traballa con persoas e familiares de persoas con Alzheimer, non sei? Desde que ano máis ou menos traballa? Pois a asociación fundouse no 2008 e coa intención de chegar aos enfermos aos familiares e aos enfermos de Alzheimer, que naquel momento pois non había tanta rede de apoio, entón xurde por esa necesidade e, bueno, ata o día de hoxe. O Alzheimer pode ser que sexa unha enfermidade que sofren casi máis os familiares que os propios pacientes? Pois non sempre decimos que, obviamente, hai un enfermo que é o que padece a enfermidade, pero colateralmente é unha enfermidade que desde que hai un diagnóstico a familia tamén forma parte dese proceso de enfermidade e o que acompaña a persoa en todo este proceso. O sea que si é unha parte fundamental, importantísimo. Supoño que apoiar a esas familias é importante, pois, anímicamente, psicolóxicamente, porque van vendo como esos familiares van perdendo, pois eso, a memoria, van deixando de ser un pouco quen eran. Como axudades as familias, entón? Bueno, pois o primer contacto suele ser cando hai un diagnóstico. Cando aparece ese diagnóstico, pois sintes un pouco, perdidos, que fago agora, que vai a pasar. Entón, ese é o primer contacto que teñen con nós, empezamos con asesoramento, traballamos tanto coa persoa que ten a enfermidade como con ese acompañamento familiar en todas esas etapas que, como ti dis, é un proceso moi largo. E sempre vamos da man da persoa que ten a enfermidade e da familia. E os propios enfermos, como os axudades? Creo que facedes todo tipo de cursos, contame un pouco. Sí, temos talleres de estimulación cognitiva que son super importantes á hora de enfrontar a enfermidade, porque proporciona, xunto coa medicación existente, conservar na medida do posible pois esas capacidades que a persoa todavía conserva, facer que as manteñan por máis tempo. Entón, temos talleres de estimulación cognitiva, ao mesmo tempo tamén temos para as persoas coidadoras talleres de grupos de apoio onde eles comparten experiencias, onde, pois síntense identificados con outras persoas, como un pouco de non estou só, non? É un espacio moi importante para os coidadores tamén. O sea, que eses talleres sí que realmente, digamos, non paralizan, non paran a enfermidade, pero sí que poden retrasar. E tamén están, ao mellor, recomendados para previr, si que se pode previr, non é unha enfermidade que se poda previr, non? Podemos facer, está demostrado que manter uns hábitos de vida, que, sobre todo para os que son as demencias vasculares, por exemplo, as que se orixinan por ictus, pois aí sí que é verdade que ter uns bons hábitos de vida, dieta mediterránea, todas estas cousas que nos recomendan, non? Pois sí que está demostrado que pode previr ese tipo de demencias causadas por esas causas vasculares, por exemplo, e os talleres de estimulación cognitiva, o reforzo cognitivo é super importante. Desde o momento que hai un diagnóstico, xa os neurólogos suelen mandarnos ás persoas que teñen esta enfermidade, Alzheimer, outras demencias, porque existen outras moitas demencias máis alá do Alzheimer. É unha forma de preservar esas capacidades, como ti dis, ojalá non tuveramos que estar aí, ojalá houvese unha cura, ahora mesmo non se espera a corto plazo, pero sí é verdad que o reforzo cognitivo axuda que a enfermidade avance máis lentamente. Claro, cal sería a diferencia, por exemplo, dunha persoa que vaya a eses talleres e unha persoa que non vaya? Pois digamos que a estimulación cognitiva o que vai facer que esa persoa teña ese reforzo nesas capacidades que, como decíamos, conserva, e o deterioro é máis lento, porque cando unha persoa o illamento pasou moito durante o COVID, por exemplo, que as familias se viron que se agravaban esos síntomas porque a persoa deixaba de facer esas terapias cognitivas. Entón, sí que é verdad que ese reforzo, aparte de que traballamos a nivel cognitivo todas as áreas para a persoa, tamén socializan, están con outras persoas, ou sea, traballamos, faise moita intervención, entón é unha persona que non está illada, que está estimulándose todos os días, é moi beneficioso para a enfermidade de Alzheimer.
Falabasme de outras demencias, que diferencia hai, por exemplo, entre o Alzheimer e outro tipo de demencias a nivel, pois iso, cognitivo, da memoria que perden? A ver, teñen unha base cognitiva, todas, pero sí é verdad que o Alzheimer é como o irmán coñecido, como ese familiar coñecido que todo o mundo ten na familia, que todo o mundo coñece, pero o Alzheimer é unha das demencias de outras como poden ser enfermedade de Huntington, outro tipo de enfermedades, as frontotemporais, as vasculares que che comentaba, teñen sintomatoloxía diferente da que si hai unha perda cognitiva en todas elas. E para as persoas que teñan pois, un familiar con este diagnóstico, poden acudir a vos directamente? O proceso é así, non? Directamente van á FASAL e xa está. Nos temos pois ese primer servicio de asesoramento, hai persoas que veñen un pouco sen todavía ter un diagnóstico porque teñen sospeita, porque todavía non tuveron ese primer contacto bueno, pois sí, o mellor co médico de cabecera, pero aínda non co neurólogo, que está notando pois cousas no seu familiar, entón pois nos asesoramos, ou sea, informamos sobre a enfermidade, obviamente pasa por ese diagnóstico médico, pero si pois escoitamos a persoa, as súas pois esas demandas que teñen, que non saben onde acudir, pois nos prestamos ese asesoramento e unha vez hai persoas que empezan así, outras persoas que veñen xa derivadas do neurólogo e empezamos esa intervención. Hai persoas que queren esos talleres, persoas que simplemente queren un apoio familiar, pero estamos aí en todo ese proceso para que eles necesiten. É gratuito? Teñen que pagar algo? Pois ojalá pudera ser completamente gratuito, pero as subvencións non chegan para, bueno, pois, o personal que temos que ter, a rede de profesionais que temos na asociación, e si teñen que aportar unha cantidade para esos talleres. Porque canta xente, cantos profesionais traballan na FASAL? Mira, pois ahora mismo temos psicólogo, traballador social, terapeuta ocupacional, auxiliar, o sea, somos ahora un grupo de 5 persoas que estamos traballando. Pacientes, cantos? Pois estamos en talleres en Vilagarcía e talleres no Grove, estamos en torno a unhas 30 persoas. Decíasme antes cousas raras que se empezan a notar. Cales serían esas cousas raras as que teríamos que estar atentos nun familiar ou en nos mesmos que nos poden pasar? Mira, pois a veces pensamos, asociamos Alzheimer, de repente que me olvido de algo, non? A veces son outras cousas, son pois comportamentos diferentes ao que tiña a persoa, a veces sí que se nota así, sobre todo en Alzheimer precoz, o primer síntoma non soe ser esa pérdida de memoria, senón que pois teñen un comportamento completamente diferente ao que tiñan, están máis ariscos, hai outra serie de cousas, pero sí é verdad que esa pérdida de memoria é evidente, despistes como persoas que, vamos a poñer un exemplo así moi claro, pois eu sempre digo a típica persoa que vai a comer todos os domingos a casa da súa nai, en unhas recetas moi elaboradas, de repente encontrase con unhas comidas diferentes ou algo moi simple, non? Bueno, pois iso pode marcar xa, por exemplo, que a persoa non sexa capaz de elaborar unha receta que facía durante a súa vida de forma cotidiana, pois pode ser unha señal, por exemplo, de alarma. Eu, como digo, a veces asociamos Alzheimer con persona maior, non sempre é así, obviamente a prevalencia é maior en xente, canta máis idade, pois tens máis números nese bombo, como digo eu, pero pode pasarlle a calquera. De feito, hai persoas moi xoves que están chegando ahora mesmo á asociación. Viña a decir con todo isto que non sempre esas pérdidas de memoria son o principal, o primer síntoma. E para vos como traballadores, como é traballar con estas persoas e con unha enfermedade tan, bueno, que é bastante cruel? É unha enfermedade cruel no sentido de que é unha enfermedade que non ten cura a día de hoxe, como digo, sempre avanza, non? Podemos tratar de que vaya máis lentamente, pero sí é verdade que vai avanzando. Podemos velo desde as dúas partes, non? Obviamente, en canto non ten cura, en canto a persoa vai perdendo as súas capacidades, é unha enfermidade dura, pero logo, o sea, nunca hai que olvidar que detrás do Alzheimer hai unha persoa sempre, non? Hai unha persoa que ten a enfermidade de Alzheimer, que a veces como hai un diagnóstico, de repente parece que esa persoa xa non deixa de ser quen é para nada, non? Esa persoa sempre está aí, bueno, sigue tendo moita vida, hai moita vida despois
do Alzheimer. Entón, sí que é verdad que temos momentos de risas, momentos de, bueno, pasámoslo realmente ben traballando con eles, a pesar de que si ves un deterioro e que, obviamente, a nivel emocional tamén te involucras. E hai distintos cursos dependendo do grao de avance da enfermidade? As nosas actividades, os nosos talleres sempre se adaptan ás necesidades persoais e individuais de cada persoa. Inda que fagamos, pois imagínate, un taller de orientación á realidade, algunha actividade que estamos facendo, sempre a vamos a adaptar ao proceso no que se encontre, ao nivel no que se encontre esa persoa nese momento. Sempre vamos a adaptalos. E os familiares que vos transmiten? Que necesidades vos transmiten habitualmente? Non sei se tamén o tema das residencias, tamén habrá algún comentario dese tipo, non? De que hai poucas prazas en residencias, que é moi difícil conseguir. Obviamente, o que máis demandan é a necesidade de que a dependencia chegue no momento preciso. Eso é moi complicado, desde que hai un diagnóstico hasta que se empeza coa lei de dependencia, porque a veces falta ese asesoramento xa desde o minuto 1, non? Hai un diagnóstico e a veces non lle explican a persoa, por iso recurre á asociación, que teño que facer agora, como empezou a lei de dependencia, teño que facela ou non, ainda é moi pronto. Entón, nós partimos deso, non? A xente, pois, a primeira... Ahora sí que é verdad que hai moita máis información da que había antes e demais, pero ainda hai moita xente que se encontra perdida cando hai un diagnóstico e recurre a que teño que facer, que fago, e dentro das necesidades sempre está iso, a lei de dependencia, que fose pois máis áxil, que houvese xa un diagnóstico, a medida que hai un diagnóstico que xa fose pois cuestión de meses en facelo, e non como moita xente que está pois anos esperando, e despois o que ti dis tamén as plazas públicas pois son as que son, e non chega para abarcar esta enfermidade. A ver, a xente que non poida facerse cargo, mellor unha persoa con Alzheimer pois moi avanzado non pode estar sola, necesita pois, efectivamente, hai casos pois un pouco desesperados, non? Porque hai xente que si é verdad que ten unha red familiar amplia, pero hai xente, pois, ao mellor que se encontra, pois, imagínate unha persoa, pois, casi de 80 anos, convivindo con outra persoa que tamén é unha persoa con unha edad avanzada e que non teñen máis recursos, ao mellor familiares, ou persoas simplemente que viven soas e que necesitan desa axuda, pois, ao mellor non ten familia ou por circunstancias non poden atendelo. E si, é verdad que hai xente que non ten ese apoio. Tamén te quería preguntar, pois, como vivistes o tema do apagón, que foi tan reciente, non sei se vos afectou de alguna forma. Bueno, pois, afectou, de feito, ese día estábamos aí todos un pouco perdidos, esperando que chegara a luz. Bueno, abrimos as portas, aí coas ventas abertas, esperando, e, bueno, daba gracia, o sea, eles facían referencia cando, bueno, muller, que isto non pasa nada, que nos vivíamos así, sin luz e tal, e despois collemos unha vela, o sea, que eles moi ben, moi integrados. Éramos nós as que tiñamos pois un pouco máis, claro, perdeuse a conexión tamén da rede móvil, se tiñamos que avisar, estábamos nós máis nerviosas que sí, que eles, sí. Mira ti, claro, porque pensei que mellor eles tamén necesitan pois as súas rutinas, as súas cousas, non? E que importantísimo, sí, ti o dis, importantísimo que ven sendo as rutinas para, bueno, calquera enfermidade, pero se temos en conta a enfermidade de Alzheimer, importantísimo para eles o establecemento de rutinas. Pero, bueno, viviron, non? Ou polo menos non nos dixeron nada das noite, como foi ou demais, pero suelen ser persoas que teñen uns horarios que se acostan pois relativamente pronto, quizás non notaron tanto esa falta de luz ou ese caos social que hubo, pois ao mellor eles non viviron da mesma forma. E xa para ir acabando, quería che pedir que mandaras, pois, ao mellor, que me falabas, non? Ao mellor, cando hai un diagnóstico, pois, xurde esta angustia de non sei que facer, ahora onde me dirixo, non? Si quería mandar un mensaxe a estes familiares, sobre todo, e aos propios enfermos tamén, cando teñen este diagnóstico, pois, para que estean tranquilos dentro do que cabe. Sí, ahora, por fortuna, estámonos encontrando con xente que ten un diagnóstico temprano, que son eles mesmos os que acuden á asociación, derivados en moitos casos polo neurólogo, o sea, que eles enfréntanse á súa propia enfermidade, o cal é superimportante,
Transmitir que non están sós, que somos moitas asociacións repartidas por toda a geografía, bueno, en este caso Galicia, pero por toda España. O primer punto, que chamen a asociación que teña máis cercana de referencia para ese primer contacto. Ali lle vamos a explicar pois a onde se poden dirixir, como son os trámites da lei de dependencia e demais, e que estamos para calquer necesidade, calquer dúbida, calquer cousa que se lle poda como vir o mundo enriba, que estamos aí para axudalos e acompañalos. Perfecto, pois deixamos esa mensaxe importante. Moitas gracias por vir ata aquí, Alba. Moitas gracias. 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 Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.